Vamos recordar as primeiras veces de nós tres. Sí. Sí. Primeiro, como empezaba eu o programa, hai 400 programas. Mía. Hai 400 programas, mira. Volve Land Rover casi 6 anos despois de que empezáramos, 3 anos e pico desde que marchamos, volve Land Rover, volvo Roberto Vilar, volvo con 20 kilos máis, 18 que leva aquí na barriga e dous que me deu Paolo Basile en Telecinco. Vale, e supoño que sería o mismo día, non? Do sketch que vamos poñer, non? É o mismo día. Ah, sí. Sí. Ah, ti empezaches tamén? Sí. Sí, Roy, sí. O que é o Tonight Show, os 400 programas, sí. Primeiro sketch da nova era de Tonight Show e aí aparecía unha jovencísima Eva Iglesias. Boas. Señor, un momentito, un momentito. Hai 10 anos. Pero ahora veñen as imaxes máis duras. Miñas. É que tú eres outra persona. Sí, é cando eu creo, sí, claro, cando. Tú empeorache muchísimo. A ver. A ver. Queres ver? A ver, sí. Queres te ver hai 10 anos? Eu tamén, Ah, eh? foi. No, hai 10. Pois sí, no, 8, 8, mellor 8. 8. Ah, cando vin de invitado despois. Tú cantos anos tes agora? Agora, hoxe 31. El que cumplo, Tú, Eva cumplo Iglesias, nunha tú semana. cantos anos tes agora? 37. Tú ahora tes 37. Sí. De que te ríes? E ti? Eu tamén. Eu tamén. Vamos a ver a Roy Méndez a primeira vez que aparece de invitado, ¿no? De invitado, sí, De invitado. porque vin de público antes incluso. Vale, de invitado. Moi boas noites, Bueas noites. compañeiro. Que tal, Roberto? Como estás? Que tal está, Roy? Ben, estou bastante nervioso, verdad? Pero bueno. Tes un tío moi parecido a min aí detrás de ti, eh? Teño un. Ah, hostia, sí. Sí. Tes un pelo. Ah, guapo, ¿no? Guapísimo. Está guapo, eh? Parezco unha piña. Estaba guapo. Bueno, a ver. Eu opino que estabas moi guapo. Pasa que a ti pasouche esta movida que lle pasa a xente guapa, que unha vez que xa sabe que son guapos xa póñense descuida. mal. Adrede. Deixaches o pelo así. Bueno, O sea, é que teño unha piña aí na cabeza. Quer dicir, viste este mal, por Ah, exemplo. non fales hoxe de vestuario, Robert. Este é un Que no, homenaje, a mí gústame. este é un homenaje Hai a que saber levalo. No, é que hoxe polo visto solo me vestín eu ben. A mí porque gústame. isto é increíble. 400 programas. Xa unha noite que vai haber moitas sorpresas. E, entre outras cousas, vamos presentar a nova camiseta de Land Rover. É preciosa. Temos que apartarnos, É eh? moi bonita, eh, Ubina. Pero non lle queda ben a todo o mundo. No? No, é unha camiseta que vai tejada. É moi entallada, Vai o mellor. entallada, sí, vai entallada. Fíxense ben, porque algún de vos dos que está na casa, incluso xente que está no público, pode levarse hoxe algunha destas primeira vez que aparecen as novas camisetas de Land Rover. Vamos alá, Aitor. Está guapa, eh? Preciosa. Pero non ves, tes que estar fuerte. Sí, eso está ben, sí. Quero dicir, Mon, ven aquí. Ven aquí, Mon, ven aquí. Ven aquí, Mon, ven aquí. Ven aquí, Mon. Tú viches camisetas novas? Viches camisetas novas? Acabo de verlas agora. Tú vas seguir ca vella. Sí, vale, tú vas seguir. Vas seguir. Está como material de fútbol, non? É chula, eh? Ah, bueno. Podo tocar. Elástica, eh? Podíamos patrocinar un equipo de fútbol. Bueno, patrocinar. Darlle as camisetas. Pois está ben. No. Queda chulo, eh? Xogan Land Rover e aquí puñemos aquí Gadis, tra tra. No. Ah, bueno, aquí están. Esteñan moi atentos porque desde a casa poden gañar hoxe levar unha destas camisetas da nova temporada de Land Rover. Vide comigo por aí. Cando Cando o Hormiguero, por exemplo, Non conozco. cando o Hormiguero fixo 400 programas, seguro que regalou unha televisión a cada persona do público. Pode ser, pode ser. Nós vamos facer hoxe algo parecido. Sí? Parecido. Dade un micro a Roy e outra Eva. Oh. Sí, porque eu supoño que o Hormiguero, que teñe moitos cartos, cando cumpliron 400 programas, pois unha televisión a cada un do público, Despliegue, ou un un coche a cada un. Vale. Nós vamos facer algo parecido, vale? Nós aquí no, internamente chamamos ya esta grada a grada larga e a esta de aquí de fondo a grada corta. Entón, va de un pa cada unha delas, un pa a grada larga, outro pa a grada corta. Que Vale? quere? Que Eu vou prefires? pa a corta que ando menos. Vale. Eu vou pa larga, a ver. Algún Bien, voluntario? vai xogar unha grada contra outra. Ah, que interesante. Ah, vale. Vale? O concurso é unha grada contra outra. Entón, hai que buscar un portavoz. Un De cada portavoz. A ver, quen ten espabilación aquí? Vale igual o... Quen quere portar a voz? Sí. Oh, no, espera, vamos facer unha cousa. Eu planteo a pregunta e o que levanta a man, atacade. Veña, o vale. que se atreva. Ahora, xoga a grada inteira, eh? Vale? Toda esta, non? E teñense que poñer de acuerdo, entendo. No, eu vou plantear algo e o que se atreva a contestar no nome de toda a súa grada en representación, pa diante. Que presión, non? 400 programas, esto había que celebralo con algo po público e a perro flaco todos son pulgas. Cando veñen do revés, veñen do revés. E hoxe solo hai bocadillos pa a mitad do público. Entonces, a grada que perda non come bocadillos. Ostras. Pero que é mellor isto que non que che regale unha pantalla de 50 pulgadas. Vale, vou plantear unha cuestión. Xoga unha grada contra outra. A primeira grada que falle, perde, queda sin bocadillo. Ostras, fallo, vale. 400 programas levamos en Land Rover, 400. Viñeron moitísima xente, pasou por aquí de invitado. Pero estivo durante estes 400 programas, estivo algunha vez en Land Rover de invitada Edurne? Quen se atreve a contestar? Van. Venga. Ali hai unha señora. A señora, a señora. A señora. Collede, Xa o teño. póñase Señora, de pé. Está usted en representación de toda esta grada, eh? Como se chama? Conchi. Conchi. Estivo Edurne en Land Rover? Sí. Concha di que sí, en representación da. Si fallas, quedan todos sin bocadillo pola túa culpa, eh? Pola miña culpa. É dicir, non che quero meter Miña presión. culpa, miña culpa. Tú sónache de ver a Edurne. Eu penso que sí. Sí. Que a vi. Que a viche. Home, Vale, vería, vale. Aquí neste, no, fijo. Roy, que vai Penso contestar. que sí, eh? A ver, Juanma. Non recordo moi Nito. ben, xa, pero- Como Nito? ¿Cómo? Ah, Juanma, caramba. Ah, ¿cómo te chamas? Nito. Ah, Nito, pues. Sí. Que sí Nito, ou no? No. No. Hazme portavoz. Espera, dixo que no e levantou un chaval ali as mans. Vaite ali. Vaite ali aquel chaval que levantou as mans. Quen? É que fuche coller ao máis tonto da grada, Roy. Era máis pequeno. Foi un pouco de agua. Levántate. O máis pequeno, máis pequeno. A ver, Esteban, contanos. Ah, mira. Eu levantei a man porque dixen: "Respondo o mismo, por favor", así quedamos todos. Pa manter a emoción, verdad? Claro, respondo o mismo, polo menos vamos á siguiente ronda. Moi bien. Pois todos dicen que sí, perfecto. Comprobamos, estuvo Edurne no Land Rover, sí ou no? Estuvo Edurne aquí neste plató. Estuvo, sí. Estuvo, sí. Sí que estuvo Edurne. ¡Edurne! Vale. Seguimos xogando. Eu quedaríame ca señora, a señora é boa, eh? É que pode xogar ela todas as. Eu Sí? creo que é buena, eh? Ven, veña, Conchi, ven. Seguimos xogando unha grada contra outra a ver quen queda sin bocadillo. Séntese aí, que nos vamos sentar as. Siguiente cuestión. Estivo aquí no Land Rover, estivo de invitado no Land Rover Mariló Montero. Mariló Montero. No, man. Podemos empezar aquí agora. Non me quixera equivocar. Podemos empezar nós agora. Pois sí, como Portavoz, Juanma, ti, dalle ti outra vez. Ali hai un señor. Ali hai un señor este de aquí o que está subindo de frente que dice que o sabe. Como te chamas? Mariló Montero, estuvo Land Te, te, Rover. te. Perfecto está aquí con nós. Chámase Perfecto. No, que está perfecto, está ben. Ah. No, sí. A culpa non é miña, a culpa non é miña. Como te chamas? Perfecto. Perfecto. Estuvo Mariló en Land Rover aquí. Por ser muller de quen é, seguro que sí. Ui, Que dixo, non sei moi ben dixo quen algo é. feo, eh? No, por ser a muller de un gran periodista, eu creo que sí que... Por ela no, ela nada. Ela tuvo que estar. Está Sí, sí que estuvo. Sí, non está borracho. Sí que estuvo. Que non lle entendo nada. Di que... Pero que foi marido dela, di. Usted Di está ben. que No sí. seu momento. Usted como se chama? Perfecto. Non era broma, pero... Non. Pero está ben. Está ben, está ben. Usted está Estou ben. ben. Acabo de vir de tomar un viño, pero estou ben. Eu... Bueno, dixetes que sí. Sí, eu... Di que sí, di que estivo Di que sí. Que estuvo aquí, sí. Estuvo Vale. aquí, sí. Conchi, Xa pode sentarse. céntrate. Que sí. Que sí que estuvo. Que sí que estuvo. Ui, a túa grada que se bota a ti, Conchi. Eu penso que sí que estuvo. A grada está dividida. Bueno, Conchi, se a caga, caga ela. Ahora quedades todos sin bocadillo. Va, pero hai aí. ¿Estuvo Mariló Montero en Land Rover, sí o no? Claro que no. ¡Sí que estuvo! Estuvo en Land Rover, ve unha vez a Land Rover e cuidado que non sei se non virá a semana que ven. ¿Eh? Ajá. Pasa que quere cobrar, pero eso aquí non... Bueno, siguiente. ¿Estuvo alguna vez en Land Rover? Vale. Sí. Ah, siguiente, este xa non xogamos. Ah, este xa non xogamos, nada. Vamos con siguiente, vamos con siguiente. Estuvo alguna vez... Falete estuvo. Estuvo alguna vez en Land Rover Rosario? Tamén. Tamén. Ti que es? Eu creo que sí. Eu non me acordo de nada. Eu sí, eu penso Lolita estuvo, Lolita. Lolita sí, Lolita. pero Rosario ahora mismo Eu teño penso dudas, que sí, eu, eh? Eu penso que sí. Pensa que sí aquí? Miro, a ver. A ti estás dicindo a voleo, eh? No, non estou dicindo voleo, digo cho que non é unha cosa. Este home non podes quitar porque despois vai salir un sketch. Ah, non o sabía, vale. Non ves que Pepe... Bueno, é igual. Ah, vale, pois nada, por aquí. Sí, eu creo que sí. No, que levanta máis, alguén cree que sabe si estuvo Rosario Flores en Land Rover ou non? Alguén cree que o sabe si estuvo ou non? Aquela señora é listísima, eh? Está ao lado do borracho. Estuvo, pero está estuvo. Estuvo. Como te chamas? Como te chamas? Perfecta. Dori. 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 Loli, estuvo Rosario en Land Rover ou non? Sí. Estuvo, verdad? Conchi Sí, di sí. que sí, teno moi Eu claro. tamén que sí. Non vades comer. Eu dixo, Aí hai uns que raposean, Aquí eh? sí, Zorrean. din que no. Pero hasta eu teño eu dudas, penso eh? que sí, eh? A grada... Esta grada está de acuerdo en que sí que estuvo, Rosario. Vamos con Concha, Que non amor. sabía, non sabía. Ai, que che meto o micro no En esa grada teñen claro que sí que estuvo tamén, Rosario. Bueno. Hai diversidade de opinións. Bueno, vámonos a comprobar. ¿Estuvo Rosario en Land Rover? Según dice el público, sí. Sí. ¿Sí o no? ¡Sí! ¡No! Mi má, no? Frito Pero con ahora perderon as dúas. Pois outra. A última. Pa desempatar. Vale, a última, pero o que conteste primeiro, o outro ten que ir ao contrario. Porque si non... No, pero, vale. Dale, ti manda. Por eso no hormiguero ensayan, claro, para que quede todo... Era ben, sí, pero bueno. Quédanos algunha foto, a ver. A ver, que nos queda? Que nos queda por aí? Que nos queda? Vale. A ver. Andy Lucas. Sí. Andy Lucas. Tuveron en Land Rover, Andy Lucas. Sí. Son de amores. Amores que me... Conchi está moi segura, Conchi, estuveron ou non? eh? Sí, Os pero dous, eh, logo. Dous. Xa Estaba segura de Rosario tamén. Andy Lucas di que sí. Digo Andy Lucas. Conchi. Conchi di que sí. Hadrian. Sí. Di sí. É será. E tú que pensas, Roy? Eu non penso, Robert. Pero tú pensas que estuveron Eu interpreto. Ah, eu creo que sí. Pero estuveron. Lucas sí. Lucas dixo outro día que Andy era tonto de todo. Sí, dixo. No, pero dixo con estas palabras. Non pode cruzar un semáforo el solo. Sí. Dixe eso, Lucas, dixo Lucas. A ver, se hiciste que sí, non acabamos nunca. Di que non. Non. Vale, pois aí que non, veña. Conchi di que sí. Grada corta di que sí, grada larga di que no. Estuveron Andy Lucas en Land Rover? Estuveron? Sí ou no? ¡No!